Os asfaltados que se están a licitar remitir as parroquias do rural. A chegada do contedor marrón ás rúas da Estrada é unha depuradora ao límite da súa capacidade hoxe no xornal semanal. Moi boas tardes, a Estrada prepárase para a chegada do contedor marrón. Este luns instalaranse as primeiras unidades. Farase en dúas fases. A primeira, destinada aos grandes produtores de residuos orgánicos, contará cunha decena de puntos de depósito. Tras comprobar o éxito desta fase, en xaneiro colocaranse máis contedores, ata chegar aos 60. Aínda que a fase destinada á poboación en xeral é a segunda, os que queiran xa poderán verter os seus residuos orgánicos nos contedores marróns nada máis estean instalados. Este sábado comezaron a entregarse as primeiras tarxetas para ver os contedores. Ademais, anunciouse que comezou a posta a punto de 500 composteiros. Por outra banda, Gonzalo Louzao reuniuse esta semana coa conselleira de Medio Ambiente para tratar a ampliación da depuradora de Aguións, que se atopa no límite da súa capacidade. Orixinalmente concibiuse para unha poboación de 10.000 habitantes. Na actualidade, o casco urbano roza esa cifra e no futuro tamén terá que asumir a ampliación do polígono de Toedo. O Concello da Estrada está licitando asfaltados en 23 parroquias do rural. Empregaránse fondos da Deputación para financiar esta obra e agárdase que se comece a executar en xaneiro. Ademais, xa están traballando nun plan de asfaltados para 2026, ao que se destinarán 2 millóns de euros. Do mesmo xeito, estes días retomaronse os asfaltados do plan Camiña Rural do que se beneficiaron Ribela e Codeseda. Esta fin de semana celebráronse a Feira de Antigüedades e o Salón do Vehículo Clásico. Contaron con exposicións de Playmobil, Lego e autobuses que saíron en películas. Gonzalo Louzao delegou as súas funcións na Fundación de Exposicións e Congresos Emanuel Magariños. Un carballo caído provocou danos na capela de Loimil. Comezou a instalación das novas marquesiñas na zona dos institutos. En 2026 continuarase por outras zonas da Estrada. Raquel Campos Pico gaña por segunda vez o Manuel Reimóndez Portela. As librarías repartirán bolsas con versos de Abrina Valladares. Abre a inscripción a San Silvestre Acuática, que se celebrará o vindeiro 24 de decembro. A Estrada participa nun programa de promoción do deporte. E así rematamos un xornal semanal especial porque se fai un ano da súa estrea. Ademais, esta semana tamén foi o segundo aniversario do Xornal da Estrada. Moitas grazas por facer este proxecto posible. Vémonos. O censo da Estrada aumenta en 58 persoas, segundo o INE. Ribera mobilízase e inicia unha recollida de firmas para instalar fibra óptica no rural. Que é o 28 de abril? É unha desas datas nas que lembraremos onde estábamos e que nos preguntaremos por iso. Por iso, hoxe facemos un especial do xornal semanal. Comezamos.